Facer unha pausiña, pero a volta imos estar co profesor Bernardo Penabade, que nos vai presentar un novo neofalante. Moi boas tardes, profe. Moi boa tarde. Contanos, preséntanos a Ivandro. Preséntovos a Ivandro rapidísimamente. Un navegante e produtor musical que chegou de Cabo Verde. E agora, pois iso, galego caboverdiano. Que vive en Burela. Vive en Burela. Vivía en Burela, iso xa é pasado. Agora anda pola serra de Outes. Vale. Digo en Burela que hai unha grandísima comunidade de caboverdianos e caboverdianas de terceira xeración, creo, xa, Mais el escapou. Escapou de... Boas tardes, Ivandro, como estás? Hola, boas tardes, estou ben. Pois estamos encantados de terte aquí, tenos que contar un pouco de como a túa vida agora mesmo aquí, como foi a túa historia, parece ben? Sí, claro, me parece ben. Veña, fantástico, pois de contado estamos con Ivandro e con Bernardo, será despois dunha pausiña que facemos en Andrei. As 5 e 13 minutos da tarde, agora non fino ao reloxeiro, se teño ben o reloxo, que sempre teño mal, seguimos en directo no que anda aí, e imos coñecer un neofalante moi especial que sente a lingua galega como a propia, que Ivandro de Brito, que naceu en Cabo Verde, chegou a Galicia con 14 anos, Ivandro. Sí, unha cousa así, máis ou menos, 14, 15 anos. Como é a chegada? Chegara foi diferente, porque deixas un país e tens que adaptar a outro país, e o costume a outro país. E así foi a chegada. E xusto cheguei, encontrei con o señor profesor Bernardo. Sí. E puxo-me a ler un chollo de tortugas. En galego? Sí, no, estaba na lingua portugués. En portugués? Sí, en portugués. Chollo de tortuga, que te pasa? Sí, era tortugas que... Un textiño para saber como lía. Claro. Un primeiro contacto. Lembremos que en Cabo Verde falase portugués. Sí. Foi colonia portugués. É a lingua da escolarización. Sí. Claro. Sí. Eles teñen un sistema diglóxico como o noso, entón falan unha lingua, mais escriben outra. Exacto. Entón, utilizamos un texto en portugués porque portugués é a súa lingua da escola, non é a lingua familiar, mas é a lingua da escola. O mesmo sistema tivo el na infancia que tiven eu. Sí, por tanto, que se falaba galego na túa casa e castelán na escola. Exactamente. Entón, Sí. Bueno, e ao ser o portugués unha lingua irmá co galego, entendo que aprender o idioma non che custou moito, non? A fixéchete pronto? Moito non costa, pero o primeiro ano hai que sacrificar. Hai que poñerse, Hai que claro, sacrificar o primeiro ¿no? ano. E pinta de bo estudiante, Bernardo. Sí. ¿No? ten. Pinta boa de bo estudiante. E de currante tamén, vemos aí, non sei onde esa fotografía, contanos, Ivandro. Esta fotografía foi aí atrás, en Orinoco, no río Orinoco, en Venezuela. Carai, porque ti estudiache mecánica naval. Sí, eu estudiei mecánica naval. E despois fixe mecánico maior naval. Toma. Sí. E entón agora andas... Ando aí no mar collendo práctica e experiencia profesional. Me fai falta, ao futuro. Sí, en que tipo de barcos andas? Estou nunha draga. Sí, ahora Ahora mismo. que traballa na ría aquí ou... No, a draga facemos traballo nas rías, no alto mar tamén. Pouco de todo. Ti de mecánico. Estou aí na máquina, sí, aprendendo aí. Tens que pasar moito tempo fora da casa como... Porque é moi duro, neste caso, o traballo no mar non son largas estancias fora da casa, lonxe dos teus. Aí estamos 35 días a bordo e 35 días na casa. E ahora mismo cambiamos o turno para que unha tripulación pase a Navidade e outro o fin de ano. Para turnarvos e pasar eses días Sí, coa familia. Eu falaba de que exactamente. estás lonxe dos teus porque estás nun momento persoal e familiar moi especial e que estamos vendo aí a un que pequenechiño, Sí. Liam, ¿no? Liam, sí, Seu pequeno. Non sei en que idioma lle falas a él. A Liam falo en galego. Que bonito, Ah, que sí, ben. señor. Sí. Eu sempre nos trae sempre Bernardo de Neofalantes. Nós dicímolo sempre, pero queria te preguntar a ti. Eu creo que das mellores formas de integrarse nun país novo para ti, ou a Galicia neste caso, entendo que falar o galego che facilita moito a Sí, integración. facilita moito e conoces moitas persoas, abre moita porta. Iso é así. A min, al menos, pasoume así. Cheguei a laboral e na laboral fixen moitos amigos porque estaba eu na residencia tamén.
Elaborado ali- que a xente de que idade era? Xente de 19, 19 20, anos. 24 anos. Falaban galego de Castelán María de todo. Eu, no círculo que estuve eu, todo o mundo falaba galego. Abriuche moitas Eso portas. pechaba, sí, no, sí, atención sí. tamén, con 19 anos non é fácil, non, pero, Non, claro. porque é unha fraixa onde se están perdendo falantes, non? Sí, sí, sí. Mas o caso do Ivandro, pois é un caso de adaptación rápida. A ver, un caso de adaptación inteligente. Sí, El sí. chegou aquí, en fin, Sí, non pero- sei se nun mes de febreiro ou marzo, ou... A ver, desde logo non no mes de setembro, iso, claro, porque eu non lembro a data exacta, mas si lembro as circunstancias en que chegou. Lembrase das tartarugas, eso eso marcoulle. Oye, si nos tens que contar que ti tes un talento brutal para a música. Gañache algún concurso de rap. Non sei como levas agora a música entre a familia e o traballo. A música, bueno, estou axudando un amigo meu con un traballo que é cego, que acaba de vir de Cabo Verde fai pouco tamén, que é un cantante, en Cabo Verde vivía da música. O que pasa é que aquí, no povo, onde vivimos en Burela, tiña que haber unha persoa que entende un pouco da música de Claro. Cabo Verde para axudarlle un pouco. E estamos aí facendo o traballo. E agora temos un videoclip que saliu fai pouco, que Ah, que foi chulo. raro. E onde podemos velo? Está en YouTube. Teño Ah, vale, en plataformas plataforma, podemos... sí, se pode encontrar en Spotify, a música e o videoclip está Como en se YouTube. chama para que vayamos darlle Oh. reproduccións, non? Xa que... O rapaz chamase Alex Jim. Sí. É de Porto Rincón, en Cabo Verde. E aí, O povo del chamase Porto Rincón. hai como 9 anos, non? Por aí, que viñaxe de Cabo Verde, ti volviche a Cabo Verde. No, nunca fun. E que familia deixas ti que tes ti en Cabo Verde? En Cabo Verde teño tíos, primos, tías, teño moitos familiares ali. Te das ganas de volver, Sí, non? sí, teño- Vai agora, Bernardo, creo, ti marchas Sí, sí. o luns a Cabo Verde. O día 11, non sei exactamente que Pois día digo, de almanaque, días de digo, semana. almanaque, verás que luns... Cadralo, sí, Ai, sí. O día 11. O día 11 é o día 12 ou 13. Espero coñecer a localidade en vivo, en directo, a localidade de onde ven Ivandro. Desde logo espero ir ver a súa escola. Espero ir cumprimentar a algúns dos seus profesores e profesoras para agradecerlles o bon traballo que fixeron. É que para ti ten que ser moi emocionante esa viaxe por a relación que tes ti con Burela, con Cabo Verde, que é a primeira vez que viaxas a Cabo Verde. É emocionante, é emocionante. No caso, por exemplo, de Ivandro, pois eu non fun o seu profesor oficial. No, o Ivandro e máis eu tamén nos coñecemos de coincidir no patio escolar, Pero sempre nos pasa isto, mas eu non tiven o privilexio de ser aí o profesor formal do Ivandro. Sei como aprende, porque efectivamente, pois... Ten un bo nivel de galego, ten moi bo nivel de galego, non? aprobaría o Celga ou non aprobaría o Celga? No, sí. Non sei, pero fala un galego bonito, ademais, ten un bo nivel. Eu creo que sí. Sí. Pois que gusto coñecerte, Ivandro, e que gusto ter un mestre como Bernardo que se empapa tanto da situación de cada alumno, sexa o seu alumno ou non, que miras por todos, e agardamos vídeos, algún documento da tua visita a Cabo Verde. Contanos a volta, Sí, a ver que tal. Canto votas unha semana? Un pouquiño máis dunha semana, porque, a ver, Este foi un agasallo que che fixeron pola tua xubilación, non? sí. Entón, pois, espero aproveitalo ben. Claro. E espero aproveitalo tamén ben, pois, no plano audiovisual. Ah, de gravar, Quero claro. dicir que, a ver, non digo que non vai a ir, que non pense ir ali á praia, ou non digo que non me interese ali Gastronomía. saber como é a gastronomía. Que pode comer ali, Iván, que pode comer ali. Ali o prato típico temos cachupa, que é o prato tradicional dali. E que é cachu? É un potaje de... Leva xamón por si acaso leva. Está moi ben. Os chorizos. Non, Chupa está moi ben. eu xa estou absolutamente convencido de que en Cabo Verde se come moi ben, Sí, sí, sí. porque O peixe, verá, tamén. porque Hai o un peixe, contacto de anos coa comunidade caboverdiana que está aquí na nosa terra,
pois Cociña ben. xa me permitiu Algo xa probou, algo probar. xa probou, claro. Entón, eu xa vou Vale. co aperitivo tomado. Ben. Non teño ningunha preocupación pola comida. Pois boa viaxe, boa Sí, viaxe. señor. Bueno, vexe, Bernardo Penabada, unha vez máis, grazas por acompañarnos e por traernos xente tan maravillosa como Ivandro de Brito. Sempre que venga alguén relacionado con música, pedimoslle si queres botarlle algo de rap ou... Pois xa fai moito que non fiz nada deso. Deixámoslo correr. Deixámoslo... Para seguinte, Ivandro. Eu seguir. chameiche moreniño Toma. diante de tanta xente e agora vaiche quedar moreniño para sempre. Neste caso, deixamos de gañar o profe. Eu Non se quería sabe que, moito. eu quería que fose para Rianxo, mas aí sí que non tiven éxito. Collerono para a Serra de Outes Está e ben. para o O levaron. amor manda, non? O amor manda. Sí, señor. Sí. Pois un placer, Ivandro. Igualmente. Dale un aplauso a esta xente, que é maravillosa. Nos imos agora a Illa da Toxa, onde un xabaril duns 100 kilos atacou unha cadeliña e o seu dono